A intranquilidade dos primeiros días, cando só se rexistraban pequenos furtos en vehículos, foi dando paso ao medo. Esta é a palabra máis repetida entre os veciños da parroquia de Tállara e Lousame, que nas últimas 2 semanas converteuse en obxectivo dos ladróns. Estamos asustados, estamos moi asustados e con medo, queremos que haxa máis policía por aquí, que bote por aquí un vistaciño, porque o que menos está poñendo alarmas nas casas. Temos medo. Danos medo, porque, bueno, non é solamente no que che leven, o golpe que che poden dar. Os ladróns accederon ao interior de varias vivendas levando consigo cartos e obxetos de valor. Nunha ocasión perpetraron o roubo mentres a propietaria da vivenda, de avanzada idade, dormía. O estanco tamén foi vítima dos cacos que levaron consigo o tabaco e case toda a mercadoría. Están pasando diariamente casos, roubos nas casas, no estanco tamén. Foi roubado aquí en Tállara, si, os clientes tamén veñen e están un poquinho preocupados, principalmente as persoas maiores que, cando están solas na casa, nunca se sabe. Entraronme no negocio, deronme un bo pau, porque me deixaron. A verdade é que nas aldeas non se vende como nos pueblos, pero o pouco que tes, leváronme todo. Esta situación de inseguridade levou os veciños a mudar os seus hábitos, pechando a cal e canto as portas que antes permanecían abertas. Mira, agora salo ca chave, donde sempre tiña todo aberto, e tes medo, porque hai certas persoas que ves que non che gustan. Se toda xa sal da casa e pecha a porta. Ten medo. E aquí era un sitio moi tranquilísimo, poder deixar a porta aberta, que non pasaba nada, agora non. Agora pechamos portas e andamos con moito medo. Dende o Concello xa solicitaron unha xuntanza coa subdelegación do Goberno para reforzar a presenza policial antes de que a situación tome un cariz aínda máis grave. Xa de feito se pediu agora unha reunión co subdelegado do Goberno para que tomen conciencia do que está aquí a suceder. Os medios que temos, pois, son insuficientes para, dado que campan as súas anchas este tipo de actuacións. E o que non teño que evitar como alcaldesa e como veciñas é que nos sintamos inseguros e que estemos con medo nas nosas propias vivendas. Polo momento, a investigación continúa aberta e, aínda que os veciños sospeitan quen pode estar detrás destes roubos, non se aventuran a acusarse en probas. O que si teñen claro é que se trata de bandas organizadas que vixían previamente as vítimas e non actúan a cegas. E que ten que ser alguén tamén de por aquí que conoce os movimientos das persoas para cando non estén na casa.